O Leliadoura conta na actualidade con 530 alumnos matriculados na ESO e nos 4 ciclos formativos que imparte o Instituto. Malia que todas as aulas contan con equipos informáticos, xa que utilizan o sistema de encerado digital, a conexión a internet segue a ser deficitaria, cos consecuentes prexuizos que ocasiona para o normal desenvolvemento das clases. A pesar de que a conexión ten mellorado tras a instalación dunha nova antena a principios de ano, o sistema segue a rexistrar numerosas incidencias, polo que dende o centro reclaman a dotación de fibra óptica. Entón, trouxeron outra antena, se ve que esta funciona moito mellor, é certo, funciona moito mellor. Fluctúa a velocidade, ás veces estamos a 70 megabits, outras veces a 120, hoxe estamos a 120, outro día a 140, máis ou menos ben. Pero é certo que de vez en cando seguimos tendo problemas de desconexións. Hai 2-3 semanas, estivemos 3 días, 2 a velocidade de 4 megabits, con a ADSL, e un día con parón total. Entón, estes cortes nos causan moito problema. Solución para nós, ter unha liña dedicada para nós, pero unha liña de verdade, de cable. Aproveitando as obras de instalación de fibra que se están a realizar no centro de Ribeira e no marco do programa Escolas Conectadas de Galicia de Red.es, a comunidade educativa reclama que se leve esta tecnoloxía ata o centro. Insisten en que o investimento sería mínimo, xa que o instituto dista uns 300 metros de onde se está a instalar o cableado. Que hai outros centros que os están poñendo a 500 megabits, é un centro que ten, pois, o que dicía, 4 ciclos formativos con moitas necesidades, pois parece que quedamos ao último cando realmente a conexión de fibra, o sea, a fibra está chegando aquí abaixo a 300 metros, é dicir, non creo que nesas 18 millóns de euros case que hai non houbera unha pequena partida para nós para subir ata aquí arriba a fibra. Ben fose aérea polos postes da luz, porque xa se ten feito en outros concellos, ou ben que fose soterrada. A pesar das reiteradas reclamacións do profesorado e da AMPA, a Xunta non concretou aínda se o centro contará ou non con esta tecnoloxía. De non ter resposta canto antes, o claustro de profesores non descarta a toma de medidas de presión para contar cunha conexión acorde ás necesidades dun centro que conta con preto de 500 ordenadores. O claustro está a reclamar, a verdade é que é iso. Sí, se non temos noticia, estou convencido de que o claustro propondrá facer algunha medida de presión.